Sesión pública plenaria. En cumprimento do disposto no artigo 195.2 da Lei Orgánica 5/1985 do réximen electoral xeral e no artigo 37.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, vai procederse a formación da mesa de idade, que estará presidida polo concelleiro electo de maior idade e como vogal o concelleiro electo de menor idade, sendo o secretario da mesma ou da corporación. Don Jesús Trastoi Camba, presidente da mesa de idade. Rogo que se achegue a mesa presidencial. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello de Muras con lealdade ao Rei e agardar e facer agardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Logo a dona Cristina Franco Pardo achégase á mesa presidencial ao obxecto de prestar xuramento ou promesa. Sí, prometo, por imperativo legal, e comprometo a defender os intereses xerais da veciñanza de Muras e do pobo galego. Queda constituída a mesa de idade composta polo presidente, don Jesús Trastoi Camba, e pola vocal, dona Cristina Franco Pardo, e a secretaria, dona Silvia Lamela Soto. A señora secretaria vai a dar lectura á normativa aplicable para a constitución do novo Concello. A normativa aplicable á Constitución dos novos concellos confórmase polo artigo 195 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, que dispón o seguinte. Primeiro, as corporacións municipais constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das eleccións, salvo que se presente recurso contencioso electoral contra a proclamación dos concelleiros electos, e cuxo suposto se constitúen no 40º día posterior ás eleccións. Segundo, a tal fin, constitúese unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e menor idade presentes no acto, actuando como secretario o que o sexa da corporación. Terceiro, a mesa comprueba as credenciais presentadas ou acreditacións da personalidade dos electos con base ás certificacións que ao Concello remítese a Xunta Electoral de Zona. Carto, realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concorre na maioría absoluta dos concelleiros electos. En caso contrario, celebrarase sesión 2 días despois, quedando constituída a corporación calquera que sexa o número de concelleiros presentes. Os señores concelleiros electos asistentes á sesión son os seguintes: don Mario Rouco Rei, don Manuel Requeijo Arnejo, dona Belén Chao Ramil, dona Cristina Franco Pardo, dona María Eugenia Requeijo Chao, don Alberto Díaz Díaz, don Jesús Trastoi Camba. Atópanse aquí as... Cristina, atópanse aquí todas as credenciais, xa están comprobadas. A continuación, la siguiente. Aquí arriba. Convídase aos concelleiros electos a que expoñan neste acto se lles afecta alguna causa de incompatibilidade sobrevida con posterioridade á súa proclamación
a ter do establecido polos artículos 6, 7, 177 e 178 da Lei Orgánica 5/1985 do régimen electoral xeral. Existe alguna causa? En cumprimento do establecido no número 7 do artigo 75 da Lei 7/1985 de 12 de abril, reguladora das bases del réxime local, todos os señores concelleiros electos presentaron declaración sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que lles proporcione ou poida proporcionar ingresos económicos, así como declaración dos seus bens patrimoniais. De conformidade co disposto no número 8 do artigo 108 da Lei Orgánica 5/1985 do régimen electoral xeral, modificado pola Lei Orgánica 8/1991, para a toma de posesión e adquisición de plena condición de cargo de concelleiro, cumprimos os requisitos previos. Os candidatos deben xurar ou prometer acatamento á Constitución. A continuación, procederáse a chamar aos señores concelleiros electos para que presten xuramento ou promesa, que son os seguintes: Don Mario Louco Rei, xuro a miña conciencia e honra cumplir fielmente as obrigacións do cargo de concelleiro do Concello de Muras, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Manuel Requeijo Arnejo, Sí, prometo por imperativo legal e comprometéndome a defender os intereses xerais da veciñanza de Muras e do pobo galego. Dona Benete, Sí, prometo por imperativo legal que comprométeme a defender os intereses xerais da veciñanza de Muros e do pobo galego. Dona María Eugenia Requeijo Chávez. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de concelleira do Concello de Muras con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Alberto Díaz Díaz. Prometo por miña conciencia e honra cumprir fielmente a obrigación do cargo de concelleiro do Concello de Muras, con lealdade ao Rei, gardar e facer gardar a protección como norma fundamental do Estado. Declárase constituída a Corporación Municipal do Concello de Muras. O señor secretario vai a dar lectura ao artigo 196 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime xeral do réxime electoral xeral, polo que se establece o procedimento para a elección de alcalde. Na mesma sesión de constitución da corporación procédese á elección de alcalde de acordo co seguinte procedimento. Poden ser candidatos todos os concelleiros que encabecen as súas correspondentes listas.
Se algún deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros, é proclamado electo. Se ningún deles obtén dita maioría, é proclamado alcalde o concelleiro que encabece a lista que obtivese maior número de votos populares no correspondente municipio. Convidas aos concelleiros presentes que encabezasen as correspondentes listas a que manifesten se manteñen ou retiran a súa candidatura á alcaldía. Don Mario Rouco, Retiramos a candidatura. don Manuel Requeijo Arnejo, Mantemos a candidatura. dona María Eugenia Requeijo Chao. Mantemos. Vaise proceder á elección de alcalde mediante votación nominativa segundo o costume, de conformidade co previsto no artigo 102 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, salvo que algún dos concelleiros solicite que sexa por votación secreta. Procederase, por tanto, ao chamamento dos señores concelleiros para que indiquen de viva voz o candidato ao que prestan o seu voto nesta elección ou a súa abstención se é o caso. Antes disto, alguén quere que a votación sexa secreta? Non? Vale, polo tanto, en primeiro lugar, don Mario Rouco Rei, Manuel Requeijo Arnejo. don Manuel Requeijo Arnejo, Manuel Requeijo Arnejo. dona Belén Chao Ramil, Manuel Requeijo Arnejo. dona Cristina Franco Pardo, Manuel Requeijo Arnejo. dona María Eugenia Requeijo Chao, María Eugenia Requeijo Chao. don Alberto Díaz Díaz, María Eugenia Requeijo Chao. don Jesús Trastoi Camba, Dona María Eugenia Requeijo Chao. O resultado da votación é o seguinte: 4 votos. 4 votos a favor de Manuel Requeijo, 3 a favor de María Eugenia Requeijo Chao. Sí. Ao tener a maioría absoluta dos votos emitidos polos membros desta corporación municipal, de conformidade co disposto no artigo 196.b da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, que é elegido e, por tanto, programas alcalde presidente do Concello de Muras a don Manuel Requeijo Arnejo. De acordo co establecido nos artigos 18 do Real Decreto Legislativo 781/1986 e 40.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, requírese a don Manuel Requeijo Arnejo, proclamado alcalde electo deste Concello, para que concorra a presentar xuramento ou promesa. Sí, prometo por imperativo legal e comprométome a defender os intereses xerais como alcalde do Concello de Muras e do pobo galego.
Bo día a todos e a todas. Agradecido por ser outra legislatura máis alcalde de Muras. O procedimento establece que só se faga un discurso ao remate desta sesión, pero sei que María quere falar, que ten unhas palabras. Entonces, doulle primeiro a palabra a María Eugenia, despois falará. Bos días, veciños e veciñas. A maioría dos que estades aquí xa non coñecedes e sabedes que son Eugenia, filla de Danilo de Bedille e Marina das Cuiñas. Aínda que pasei unha parte da miña vida noutro pobo cercano, a miña mente e o meu corazón estaban sempre aquí, sempre desexando que chegaran as vacacións e os fins de semana para visitar aos meus avós e poder disfrutar da natureza e liberdade que só me proporcionaba Muras. Podo dicir que sentía morriña para volver canto antes ao meu pobo. Agora, aos meus 40 anos, casada e nai dunha nena, intento seguir disfrutando coa miña familia desa liberdade vivindo nunha das pequenas aldeas que ten o noso pobo. Hoxe comeza unha nova etapa para min como concelleira do Partido Popular de Muras. Fago con ilusión e orgullosa de coller o relevo de Danilo Requeijo, meu pai, e poder representar aos veciños e veciñas que depositaron a súa confianza na lista que encabezo. Temos 20 votos menos que a forza máis votada, pero iso non impide que traballemos pola nosa xente e facendo nosas as súas ideas para poder convertelas en feitos. Xa adianto que dende o Partido Popular faremos unha oposición constructiva e útil aos veciños. Nós tamén somos a chave para poder gobernar este concello. Con noso apoio poderás facer realidade proxectos necesarios para mellorar o noso pobo. Temos 4 anos para demostrar quen ven traballar polos murenses e quen ven vivir da política. Quero aproveitar a ocasión para dar as gracias a cada un dos 8 compañeiros que aceptaron acompañarme nesta aventura tan complexa. Tamén a todas as persoas que me apoiaron e me axudaron. Non quero esquecerme do meu maior apoio a miña familia, en especial a meus pais, porque espero poder aplicar todo o que me ensinástedes deste mundo que é a política. Por último, gustaríame engadir algo que xa sabemos todos. Saíramos ou non victoriosos nas eleccións do 26 de maio, debemos recordar que sempre os alcaldes ou alcaldesas, candidatos ou candidatas, non somos nada sen o apoio dos nosos veciños e veciñas, e cada un dos que estades aquí. Por iso, os meus compañeiros e máis eu, imos traballar duro. Prometemos entrega, traballo e dedicación e, sobre todo, lealdade máxima aos nosos veciños e veciñas. Moitas gracias. Bueno, eu acostumo non a ler moito, pero vos vollerei un esquinar para que me vexan de frente. Non acostumo a ler, pero xo vou ler, xa me toca ler tamén. A ver se non borro nada. Bos días. Despois de 4 anos, voltamos a estar no mesmo sitio e no mesmo lugar. Por algo será. En primeiro lugar, agradecemos, e digo mos, pois eu son o representante dun equipo que fai posible que hoxe eu volte a estar aquí. Eles son os responsables, o equipo que traballa, o equipo que día a día ten os problemas para vivir no rural e quere solucións. Pois como a min e como a todos e todas, queremos vivir onde nacimos e poder, perdoen a expresión, bastar e levantar unha familia onde vivimos e queremos vivir. Para eles o meu primeiro agradecimento. En segundo lugar, o dito, agradecemos, e non sin un toque de atención a todos e todas, as conversas mantidas e a súa paciencia e tempo, para conversar sobre as ideas que hoxe nos teñen aquí. Pero aí vai o toque de atención. Deixemos as conversas de bar, de detrás da cociña, e acerquémonos máis ao concello, e aos plenos como o de hoxe. Vexo que sí que causa interese. Pregúntome por que será. En tomo de organización vai ser que vamos ter que abrir as portas para fora, ves isto que teño no discurso. Pois para nós, para todos os veciños e veciñas, isto é un dereito, non unha obrigación. Aquí é onde se fai pública para todos e todos a transparencia, as maneiras de traballar, de pedir explicacións, en definitiva, de facer o noso verdadeiro traballo, política. Remato, non me quero alongar, dicindo que nós, o Partido Socialista de Muras, Partido Progresista,
seguimos tendo as ideas moi claras e seguimos sendo un partido moi serio. Durante 4 anos traballamos para conseguir e facer visibles moitos traballos e proxectos no noso Concello de Muras. Proxectos que aínda a día de hoxe se ven nas nosas ruas e que son para todos e todas as murenses. Nestes 4 anos que veñen, seguiremos igual ou millor, pois a experiencia adquirida é un grado. E 4 anos pasados dan para moito. Orgullosos de, gracias ao noso traballo realizado no día a día, brille a transparencia, a comunicación con veciños e veciñas e o recoñecemento do noso Concello. Muras, alá por donde imos. Nós, o Partido Socialista de Muras, polo noso pobo de Muras, por todos os veciños e veciñas, moitas grazas por darnos a confianza para estar de novo hoxe. Muchas gracias. Gracias, Mario. Bueno, primeiramente, dar as grazas a todos os veciños e as veciñas que, bueno, polo apoio que nos prestaron nas pasadas eleccións e que convertiron o BNG na forza máis votada neste concello, nas dúas mesas. Eu creo que iso é demostración dun traballo ben feito, de que as cousas se poden facer de outro xeito e que, bueno, que os veciños e as veciñas teñen a ben que sigamos 4 anos máis aquí neste, bueno, á fronte deste concello. Este pulo enchenos de forzas e azos para seguir traballando no concello, para conseguir, para acadar o máximo benestar e calidade de vida dos veciños, para seguir mellorando os servizos e as infraestructuras municipais. Seguiremos adiante cos nosos proxectos xa en marcha, co polígono industrial e trataremos, se é posible, entendemos que sí, de seguir freando o despoboamento e fomentando que xente moza, que a natalidade repunte neste concello. Quero agradecer o bo trato, a franqueza, o traballo e a aportación dos concelleiros e concelleiras que xa non están nesta corporación. Carlos, Danilo, Paxón, Celia, estiveron na anterior legislatura. E quero darlles a benvida aos novos concelleiros e concelleiras, agardando que manteñan a mesma cordialidade que vou facer como ata agora. Quero pedir perdón se en algunha ocasión non se corresponderon os feitos, as altas expectativas que a xente depositou en mí ou no equipo de goberno. Quero, bueno, matizar que nós priorizamos sempre o interés común por riba de individualidades e a veces tomar decisións ten estas cousas. Entón, bueno, se en algo nos equivocamos, se en algo me equivoquei, pido perdón. E quero tamén, por último, que sepades que veciños e veciñas que as portas do Concello están abertas para todo o mundo. Estiveron a pasada legislatura e van a seguir estando na presente. A Casa do Concello é a vosa casa. Moitas grazas. Con esto levantamos a sesión. Muchas gracias por el Gracias.